Eu no ano 60, os anos 60, marchei a Alemania porque acá había que traballar moito e non se ganaba. Entón fomos alá para mirar se ganábamos máis, ganámoslo, tratáronos moi ben, por certo que nos trataron moi ben. Eu teño que falar sempre ben de Alemania. E logo fixemos uns cartillos e viamos. Pero cantos anos tiñas cando te fuches para ali? 35. Ah, con 35 anos. Foi, sí. Foi no ano 61. O sea que xa moita xente emigraba de nova. Bum! Íbamos tres todos cheos para Alemania. Todos os días, tres cheos. A mí me metía medo. Nos dicíamos, indo no tren dicíamos, pero, porque claro, nos leváronos para lá. Pero a ti como te ofreceron? Alguén dixoche hai traballo? Fomos a apuntar, había que apuntarse. En Orense a apuntarse, pasabas un reconocimiento ben pasado, tenías que estar ben sano, e logo vas a parar. E xa sabías as condicións, o dinero que ibas cobrar, sí. O que ibas facer? Sí. Bueno, o que íbamos facer, por supuesto, sí. A empresa que íbamos, eu fui para unha empresa de Cuenca Minera. Non veixei a mina nunca, porque non quise. E quedei para arriba, pero eu fui contratado para a mina. Ali cando chegamos, traballábamos arriba, non femos nada. Prácticamente nada. E vamos rascar a oreja. Durante un ano inteiro, pero durante ese ano inteiro 3 meses poñíanos o intérprete 2 horas diarias de clases, aprender alemán, aprender como todo a mina, como se traía a mina, como se chamaba un martillo, como se chamaba nada, como se chamaba todo. Estuvemos 3 meses ali dentro da presa, nunha sala, estábamos moitos, e entonces, pois, eu cada dixenlle, mire, eu a mina non baixo, porque nunca vi unha mina, teñe medo eu non a minar. E dice, pois usted sabe que usted firmou contratos? Non, sí, porque non había máis, no tempo, cando fui a Orense, só había a mina. Outros foron para outras cousas, entón eu que quería era salir de traballo ao campo,